cuanto con esta asignatura deste convenio con Pedasal, na persona do seu presidente, José Antonio Vázquez Freire, Pedasal da Asociación Empresarial de Centros Especiais de Emprego, nos metemos a Deputación unha aposta evidente pola economía social. Creo que é un paso máis importante dentro da trayectoria dos últimos anos desta Deputación, unha trayectoria na que o componente social ten un peso evidente, unha área específica, área de bienestar, pero que agora vamos a dar un chance máis, despois de ter aprobado nos últimos anos esos planes de Ourense, onde coordinamos os servizos sociais a nivel municipal de todos os concellos da provincia, agás na capital, como o resultado de Alicantes, pero agora estamos a falar de unha estrategia claramente marcada en conceptos que temos asumidos e interiorizados as dúas organizacións aquí representadas, como pode ser o desenvolvemento sustentable, como pode ser a empregabilidade fundamental das persoas discapacitadas e de todos aqueles colectivos que precisen, que teñen dificultades de inserción, e creo que nesa estrategia as actuacións que vamos a ser capaces de desenvolver Pedasal e a Deputación de Ourense conxuntamente, accións que teñen moito que ver, por suposto, co emprego, co emprego, coa formación, coa capacitación, pero tamén é unha cuestión moi importante coa reserva de contratación pública para determinados aspectos, con aquilo que representa Pedasal, os centros especiais de emprego, pois creo que é un momento importante na historia desta Deputación. Pedasal